Que lle quede claro a Feixó e aos intereses que representa. Que non lle estemos medo. Que por moito que nos queiran negar, a CIGA é a primeira forza sindical en Galiza. E hoxe vimos deixarlle unha mensaxe clara, porque é firme a nosa vontade e a nosa decisión pola movilización e pola loita para ver solución a cada unha das reivindicacións que portamos nestas faixas. Agrávase a crise industrial, a crise económica, a emigración que viñamos vivindo. E a acción do Feixó está a contribuir a que se siga afondando en que teñamos en Galiza as pensións e os salarios máis baixos do Estado español, pero que tamén estexamos a vivir un proceso de desmantelamento dos nosos estrutos productivos básicos e de sectores industriais estratégicos de Galiza, pero tamén do comercio e da hostelería. A saída da crise que está diseñando o Partido Popular e o poder económico ao que lle é servil Feixó é facer de Galiza un eucalital, un gran parque eólico e un enorme camiño de Santiago como reclamo turístico que non crea emprego e o pouco emprego que cría é precario e é temporal. Os precios da luz van en aumento e na Galiza, un dos primeiros territorios de produción de enerxía eléctrica no Estado español, que exportamos unha media do 30% da enerxía eléctrica que producimos, para que outros territorios aos que lle suministramos enerxía teñan emprego e industria, mentres nós temos desertización industrial, emigración, cando non amenaza para miles de postos de traballo e emigración e pobreza enerxética. Para que se anuncian e como se están a xestionar os fondos europeos? Os chamados New Generation. Vemos que están servindo para salvar as grandes empresas, para que as grandes empresas acometan ese proceso de descarbonización e de digitalización, mentres para o conxunto do pobo e da clase traballadora temos despedimentos, deslocalización de empresas e desemprego. Que os dereitos conquístanse, os dereitos non se regalan, os dereitos non se compran, os dereitos non os dan, os dereitos conquístanse coa loita e coa mobilización. Ánimo e adiante, a loita continúa. Adiante.